A calidade dun produto único que representa o mellor do rural quedou reflectida de novo na Feira do Queixo de Cebreiro, unha cita ineludible no Venres Santo dende hai 37 edicións. A deputada de Turismo Pilar García Porto acudiu a Pedrafita para participar nesta festa declarada de interese turístico de Galicia. E dende a Deputación poñemos enriba da mesa o noso compromiso para seguir apoiando este tipo de iniciativas, porque poñen en valor, neste caso, un produto local de Pedrafita, porque ademais dinamizan o territorio, non hai máis que ver a cantidade de xente que temos hoxe aquí e fortalecen algo moi importante que non debemos de perder, que é o sentimento de pertenza a unha comunidade. García Porto gabou o labor dos produtores locais, a veciñanza e o Concello de Pedrafita para facer desta cita gastronómica un referente de dinamización económica, social e turística. Tamén agradecer ás persoas que me votaron todos estes días a man, tanto os obreiros como as persoas da oficina, para que isto salira adiante e para que chegara pois a que se pudera montar o que vedes aquí. E gracias a todos por vir a Pedrafita. O alumnado do Colexio Uxío Novoneira de Pedrafita, logo de estrearse o ano pasado, repetiu este como pregoeiro da feira. O noso queixo ten o seu aquel, o seu punto especial, non soamente pola súa forma ou polo seu sabor, senón porque de sempre foi un queixo viaxeiro. Primeiro, o carón do Camiño de Santiago acompañaba os peregrinos dentro da súa bolsa, logo cargado polos arrieiros que facía a viaxe desde Galicia a Madrid. O de pregoeiro é un papel que xa teñen reservado para vindeiras edicións. Feliz día da Feira do Queixo para todos. Pedrafita manda. Longo da xornada, centos de persoas desafiando o frío e a choiva encheron o recinto feiral de Pedrafita para probar e mercar o afamado queixo do Cebreiro que compartiu espazo con lácteos doutras partes do país e outros produtos da montaña.